2 anos despois, o galo Augusto Fodorico Bastante regresa ao Concello de Poio e faino para despedir un entroido que se viviu por todo o alto na vila. A icónica figura, todo un emblema dos entroidos na comarca de Pontevedra, arderá o sábado á tarde na praza do Mosteiro de San Xoán. O cortexo fúnebre sairá ás 8:30 da antiga Escola do Sartal. Este ano irá vestido de inflación e de suba de prezos. Dende o Concello, pois queremos agradecer un ano máis e despois destes anos pois que non pudemos disfrutar pois deste enterro, desta festa choqueira organizada pola Asociación Ronsel, pois que continúen a súa labor que é vital para nós, para que a programación do entroido do noso Concello pois sexa tan importante. Como sempre, a Asociación Cultural Ronsel e o Concello van da man nesta iniciativa que hai que sumar á festa choqueira que se celebrará baixo carpa. Actuará o dúo Prisma. A asociación en Poio será encargada de ler o testamento do galo e máis de plantarlle lume. Este ano, como o galo vai sobre a inflación, pois vímonos como que eran os máis adecuados para que foron os máis afectados durante a pandemia. E a isto hai que engadir tamén a parte gastronómica e o concurso de disfraces con diferentes categorías. Hai uns concursos que é o de individual, o de parellas e o de grupo. E despois tamén temos este ano en exclusiva un concurso de viúvas infantiles. Todo o mundo que se anote, todas as viúvas infantiles que se anoten, van levar un pequeno agasallo, xa só por anotarse. Pero antes do enterro do Fodorico, en Poio, aínda hai outras citas co entroido. Este mesmo venres, ás 8:30, serán os veciños de Lourido os que despidan o berberecho. E ademais, o día 18 terá lugar o enterro do galo bruxo de Samieira a cargo da SCD Samieira.